Hai uns meses, a agrupación Miño reuníase co alcalde. E entre os temas que trataban estaba o bus urbano. Naquel momento, Jacome aseguroulles que se mellorarían as liñas. Agora anuncia a súa intención de sustituir os autobuses que chegan a determinados puntos do rural por un servizo a demanda que se quiten os autobuses, a nós, por exemplo, na miña zona que tardamos tantos anos en conseguir un microbús, que non lo quiten agora é que un taxi a demanda que iso non ten nin pés nin cabeza. Eu penso que este señor levanta xa mañá e dice, bueno, a ver que se me vai a ocurrir hoxe para chamar a atención, porque eu penso que é para chamar a atención e para que a xente xa, caixa polémica eh como dicen que falen de venda que sea mal. Entón penso que é eso. Nós estamos abertos ao diálogo, que se reúna con nós, que nos explique realmente, se non é así, eu estuve en vendo a nota de prensa que les, que que o comunicado que lhes deron desde e é realmente todo o que a persoa que fíxose ese esa publicación na región era realmente o que el había dito, non era nada, non é sesgado como dixo el. Desde a agrupación tentaron estes días volver a reunirse co alcalde, pero sen éxito. Tampouco quixo confirmarlle esa decisión. Os autobuses urbanos son a mostra de que aqueles servizos básicos que teñen que chegar a todas partes do Concello chegan. En este caso, os autobuses chegan a todas as partes do Concello, as líneas son únicas, enteras, non se pode valorizar ou medir unha línea porque nos últimos, no último kilómetro leve seis ou sete personas, se si realmente o trazado é desde Quintela, por poñer un exemplo, Santa Cruz, pois hasta Seixalvo, ou desde Comial, hasta, hasta Palmés. O sea, Eu creo que hai que saber onde se mete un, hai que empezar a ter as ideas claras e se hai un plan de mobilidade, pois habrá que poñelo en marcha e seguir ese plan de mobilidade. A de seis salvos segue sendo a liña número un. A primeira e o que lle pida a veciñanza é que saque a concurso a nova concesión. Si hay que hai que, hai que mellorar ou algún, mover algunha línea ou en fin, facer algún arreglo, pues pois facer, pero que non se pode desfacer o que funcionou sempre moi ben en Ourense e que para dar un detalle, cando estuven de concelleiro, movíanse sobre 24, 26 mil personas diarias nos autobuses urbanos. É un servicio social importante que sempre funcionou moi ben. E como último direbos que os autobuses sempre suben seis salvo e a línea número un, cando se empezaron a poñer autobuses, Veo a Seixalbo, e línea número un eh, sigue neste momento. Por lo tanto, que non toque nada porque vai pinchar en hueso e vai ter un problema moi serio. O cor rural non se xoga. Por outra parte, desde as asociacións, lembranlle a Jacome que eles representan a veciñanza e xixen respeto ante os contínuos ataques que sofren por parte do alcalde. Entonces, que respete un pouquiño, o que representamos nos porque que eu saiba non os veciños non salen a queixarse das asociacións, ao contrario, onde a nosa a pedirnos axuda. Entón, parece moi mal que nos este denigrando continuamente, que non nos respete, porque na, na historia da de, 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 de democracia, aquí, polo menos aquí en Ourense, é o primeiro alcalde que actúa desta maneira. Eu, eu o día que eu asepei con ele, alucinei co que ele me estaba escribindo. Eu alucinei, o sea, non daba crédito. Con rexidor se, se dirixa así a un, a un representante veciñal. Non, non daba crédito.